Ola, amiguiños e amiguiñas, benvidos un día máis a Contos en Galego. O conto de hoxe... Cando teño medo. Un conto de Tracy Moroney. Cando teño medo, o meu corazón bate tan forte e tan depresa que semella que se me vai saír do peito. Cando teño medo, tremo e pónseme o cabelo de punta. Todo o mundo ten medo algunha vez. As cousas que máis medo me dan son as arañas, os abusóns e a escuridade. Sentir medo non é malo e pode axudarnos a evitar perigos. A cada persoa danlle medo diferentes cousas. As cousas que me dan medo a min, ao mellor a ti non te asustan. Falar con alguén das cousas que che dan medo axudaráte a darte conta de que en realidade non teñen por que asustarte. Ás veces podes disfrazarte e dar medo. Cando teño medo, só desexo saír correndo e agocharme nalgún lugar seguro. Ao fin e ao cabo, ter medo é algo normal. E ata aquí o conto de hoxe, amiguiños. Unha aperta.